Un cento de empresas do sector marindustria do Salnés súmase á campaña da Xunta de Galicia para prever a violencia machista. No marco dun acordo asinado hoxe, a Dirección Xeral de Loita contra a Violencia de Xénero distribuirá nas súas compañías unha guía para detectar posibles vítimas. O detectar precozmente cando unha muller pode ser víctima de violencia. Non na empresa xa, esta non anda dirixida a empresa, sino cando a muller ven da súa casa, do seu fogar, pois con algún problema que de alguna forma pode ser ou pode estar sendo maltratada no seu fogar. E, por tanto, se trata de poñer en evidencia os representantes das empresas para que estos, ao mesmo tempo, informen ás víctimas, sobre todo coas guías, porque a guía o que ten, ademais, os recursos todos da Xunta de Galicia, que elas poden acudir, informen e, de alguna maneira, vayan seguindo unha línea para tratar a esta muller que está sufrindo violencia. Segundo o director xeral, a guía busca un dobre obxectivo: visibilizar a estas mulleres que sofren violencia machista e facilitarlles o acceso aos recursos que lles xa chegan ás administracións. Donde ven unos indicadores físicos, algún aspecto físico que podes ver, indicadores psíquicos, unha muller pois cabizbaixa, triste, etc., e indicadores productivos. Tes unha traballadora que sempre cumpleu o seu traballo, sempre funcionou correctamente, sempre foi unha traballadora con un nivel productivo aceptable e de repente deixa de ser eso, empeza a coller baixas, etc. Indicadores para ver que esa muller pode ter algún problema. O Servicio de Recursos Humanos ten que tratar de unha maneira determinada, que xa ven na guía, non é de calquer forma, e ten que, de alguna maneira, diferirla aos recursos que están xa a guía e que están indicadas para ela. Estas 100 empresas suman case 15.000 traballadores, a maioría mulleres. Con elas son preto de 300 as compañías de toda Galicia que xa se sumaron a esta campaña.